Esta xa é a 19 edición da convención e, bueno, é un pouco especial, non? Porque, bueno, cumpre os 10 anos do mandato deste Consello de Administración presidido por don Carlos Mouriño, do cual podemos estar moi agradecidos e orgullosos. E, aparte, bueno, pois é a clasificación despois de 10 anos prácticamente para Europa outra vez, non? O cual lle agradecemos ao corpo técnico, aos xogadores que hoxe non están aquí presentes polas circunstancias. Pero bueno, os futuros xogadores do Celta que xogarán en Europa, como Kevin e Borja Iglesias, bueno, pois que nos acompañan, moitas grazas, porque son o noso futuro, non? E esperemos que mellore tamén nas seguintes tempadas. Bueno, máis que nada agradecer, como sempre, a presencia de todas estas autoridades, non? Disculpando a Carmela Silva, que tiña pensado asistir, pero bueno, por circunstancias do seu calendario e da súa axenda, pois non pudo asistir. E agradecéndolle, como sempre, a presencia do señor alcalde, o cual, bueno, pois tamén nos bota unha man sempre que necesitamos. E, como non, agradecerlle ao Consello de Administración, que a súa cabeza, o seu presidente á cabeza, a súa presenza despois de tantos anos e sobre todo, pois, no, pois para felicitarnos personalmente e en nome de toda a Federación de Peñas, do cual estamos moi agradecidos, e por suposto ao Consello de Administración, porque son é seu apoio, non? E simplemente, bueno, pois nada, pensar que para a próxima temporada estamos en Europa e sobre todo, bueno, pois co corpo técnico por lo menos un ano máis xa temos aí, e do cual tamén agradecer, non? Pois tamén disculpamos a presencia de Eduardo Berizzo por unha serie de circunstancias que en principio, bueno, contaba con mil, pero ao final, bueno, pois tamén mandou a súa representación con Fernando Marcucio, eh? E bueno, pensamos que por ano que estamos en Europa vamos a disfrutalo. Mañán celebramos unha gran festa, no cual o Real Club de Celta nos invita a todos para asistir e da cual, bueno, seremos conscientes de que hai que apoiala e celebrala. Sin máis, moitas grazas a todos e, como sempre, o de sempre, Hala Celta.